Orixinado nunha cea de compañeiros a pasada semana no Carballiño incorpora a tres persoas máis detectadas onde un home de 25 anos, unha muller de 82 e un menor. A día de hoxe no servizo de atención primaria do Carballiño hai tres brotes activos, orixinado cun adolescente un procedente dun brote máis grande en Ourense, o que falábamos, orixinado nunha cea de compañeros a pasada semana, e ademais hai casos illados que non teñen relación con ningún destes brotes. A isto haberi, habería que engadir os 11 casos activos dos que informa o Concello de San Cristóbo de CEA. No Ribeiro, en avión, incrementa en dous casos un dos brotes activos que ascende a nove persoas coa detección onte dun positivo nunha muller de 79 anos e dun menor. Na área sanitaria de Ourense, Severín e o Barco de Valdeorras hai activos a día de hoxe 412 casos activos de coronavirus, 26 máis que onte. Do total desta cifra, 30 están ingresados en planta, 4 en UCI e o resto a seguimento domiciliario. Na última actualización, o número de casos activos de coronavirus en Galicia é de 4.082, 91 casos máis nas últimas 24 horas. A área con máis casos é a da Coruña con 1.445, e na de Urense, como decíamos, 412 casos activos. Do total de positivos, 15 están nas unidades de cuidados intensivos e 171 en, en, os, en unidades de hospitalización. Ademais, se registraron novos falecementos ascendendo a 656 dende o inicio da pandemia. As catro últimas persoas falecidas foron dúas mulleres de 84 e 62 anos que estaban ingresadas no Hospital de Lugo e no de Coruña, respectivamente, e dous homens de 88 e 59 anos ingresados ambos no Hospital de Lugo. Todos eles presentaban patoloxías previas. Má por pode ser que a 10 personas perso competentes sanas ao redor de 3 meses a que a unha persona contagiada que non o sepa ninñe o que xe o sepa y este nunha terraza moito máis libre porque porque a sanidade non está dando información de que esa persona que está e meses máis nunha mesa solo está ponndo en riesgo En rego sanitario, a dúas personas máis, incluído o camarero, en, cullo comarero, en cullo que en pase por ali, máis ou menos. ¿no? E, sin embargo, nunha terraza onde pode estar xa de xente, non hai nadie contaminado. Toda parte de información. Unha nunha terraza, por moita xente que hai, se non hai nadie contaminado, non hai problema. O problema está en esa persona que é positivo, que sabe que é positivo, que anda pola calle a sabendas de que é positivo eh, non información del porque a lei de protección de datos eh, a que en realidad está complicando moitísimo isto. E eu digo sempre, non se pode combatir eh, ou entrar nun en estado de alarma Eh, sin que hai un, un, ordenamiento jurídico distinto ao de todos os días que non se pode ser e está pasando a moitas cosas conta que as cousas co, como cidadano percibe como prohibición e multa, en realidad, multas delas de son recomendacións que logo, a la verdad, y non teñen e non teñen un procedimiento sancionador adecuado ou que corresponda a semejante infracción. E isto está pasando, e non vou a ser máis claro, porque mientras a xente siga pensando que está prohibido, pues van a ser un pouco peor, que en realidad non está prohibido, senón está recomendado en moitos dos casos. E eu creo que a forma de abordar un problema tan serio como este da La, ...la pandemia del coronavirus... ...que es un problema sanitario... ...que se está morriendo la gente... ...que está enfermando la gente... ...que lo está llevando a quiebra económica... ...tiene que haberse con un poquillo más de, de... contundencia por las autoridades... Eh, ...que le corresponde... ...y sobre todo después un poco nos... ...es cierto que, que bueno... Que ...después del confinamiento salimos un poco relajados... ...puede ser cierto... ...pero salimos relajados porque también... ...se nos dio la opción de poder salir relajados". conselleira destacou que a xunta dispón dun protocolo especifico deseñado co Instituto Galego de Seguridade e Saúde Laboral, o ISGA, que fará do autobús compartido o medio de transporte máis seguro ou incluir medidas que non se aplican no ferrocarril ni nos avións. O protocolo contén eh, outras medidas especificas como a separación dos asentos dos escolares, dos do resto de usuarios, reservando as prazas dianteiras para as persoas maiores. Inclúen normas para o acceso e baixada dos autobuses para as que que se colocarán paneis informativos. Os escolares ocuparán as prazas de atrás cara adiante en a medida do posible, empregarán sempre o mesmo asento e se conviven, se sentarán xuntos. Ademais, creouse a figura dun coordinador que actuará de ligazón entre o centro escolar e o servizo de transporte. O transporte compartido funciona en Galicia no dende o ano 2017, idea. multiplicando as opcións de movilidade, especialmente no rural, o permitir que os maiores empreguen as prazas baleiras dos autobuses escolares que contan sempre cun acompañante. Coincidindo coa remodelación e reordenación de todas as líneas de transporte de Galicia, incrementaremos pois, ese servicio de transporte compartido ata chegar que eh, ata cadar o 53% das, dos servicios escolares pois serán eh, buses compartidos. Queremos que funcione con plenas garantías de seguridade para todos os usuarios. Eh, eh, este protocolo que temos elaborado eh da man do do ISGA conta con coas medidas xa incluídas no transporte público xeral, como decía a principio, eh uso de máscara, ventilación, desinfección de vehículos, separación co condutor, pero ten tamén con medidas específicas e concretas para o bus compartido, como é pois a separación dos asientos escolares entre os escolares e os non escolares eh, eh reservando as plazas de adiante, dianteiras para as persoas eh, maiores, eh, que son as zonas máis ventiladas, tamén normas específicas de acceso e baixada eh, dos autobuses, eh, e ademais de disponer panéis informativos, e eh, tamén bueno, medidas concretas que os eh, escolares eh, suban a bus e eh, ocupen as plazas dende atrás adiante, eh, e tamén pois, que utilicen sempre a mesma plaza do autobús na medida do posible tamén os escolares convivintes que se senten eh, xuntos. Creamos tamén unha figura do coordinador como ligazón entre o centro escolar e o servicio de autobús. Eh, e, dende logo, na xuntanza de hoxe constatamos pois, eh, con satisfacción a implicación de todo o sector do transporte público en Galicia por cumprir este protocolo e a vontade tamén de participar coas súas achegas e as súas observacións ao protocolo que que abordamos hoxe para que entre en vigor eh, co inicio do dos escolar. Os estudantes a través de Asesgal din sentirse moi preocupados pola volta a actividade lectiva, a súa vez que non paran de aumentar os casos de coronavirus. A esta situación aseguran dende a de organización sumaselle a falta de medidas oficiais establecidas por parte das autoridades educativas e sanitarias. O presidente de Asesgal, Jaime Godás, Asegura que, dende o mes de xullo, o colectivo juvenil leva protestando sen que se realizasen cambios nin se definise o aumento do profesorado ou a diminución do ratio de alumno por aloa. Godás pide ás autoridades un esforzo para evitar problemas futuros, alertando de que podería darse o caso de que haxa que suspender as clases nalgúns lugares. Dende a Sesgal tamén critican que durante este tempo as autoridades so mantiveron contacto co profesorado e coas ampas deixando de lado o sector máis numeroso que son os estudantes, asegurando que les mostraron en todo momento a súa vontade de colaborar. A formación asegura que é unha obviedade dicir que estamos nun dos momentos máis complexos da Covid-19, por iso piden as administracións que garantan a seguridade dos cidadáns no día a día, especialmente na volta ás aulas. Afirman que as últimas actuacións do goberno central e da Xunta son paus de cego e que o Carballiño tampouco se mostrou activo nesta cuestión. Recalcan que a capacidade financiera do concello permite que se podan facer investimentos para condicionar as aulas por exemplo, coa colocación de mamparas entre as mesas, con a habilitación de máis espazos de comedor, duplicando o número de autobuses escolares para garantir a separación, reforzando a limpeza ou contratando un servizo de enfermeiría itinerante permanente que poida dar servizo a todos os colexios. Recomendan que para elos se utilicen os fondos destinados ás festas que non se puderon celebrar. Para isto piden unha modificación de crédito de 500.000 euros... Antonio Quiroga, presidente da Confederación Hidrográfica e o alcalde do Carballiño, asinaron esta mañá o convenio de colaboración para o acondicionamento das marxes do Ríbar en no Carballiño. O proxecto remontase aos anos 2007 e 2008. En el reflectíase a realización dos paseos en ambas marxes que dende entón sufriron o deterioro do tempo. As obras contempladas consistirán na sustitución do pavimento actual de sabre compactado por un novo a base de Aripac ou un material similar Similar, para que resista a erosión de acción de agua. e tamén a mellora da drenase e evacuación de augas pluviais. Ademais, no proxecto inclúese a sustitución da cuberta do lavadoiro adyacente o paseo, así como a mellora do acceso a través da rúa Mi Río Miño e o condicionamento dunha finca próxima para a futura instalación dun parque infantil. O investimento ronda os 350.000 euros dos cales a Confederación Hidrográfica aportará 280.000 e o Concello os 70.000 euros restantes o proxecto, bueno, o proxecto vai dende o que é a ponte de Toscaña, fundamentalmente onde se bota o, ese pavimento, que por lo que entendo é un pavimento eh, terroso, con algo de, de cemento para que de consistencia, en aqueles sectores donde hai maiores pendientes. Non sei se vos habéis contado a da Ponte Blanca, que está toda desfeita, feita, xa de cárcavas, eh, a zona toda que sube para pa o centro comarcal, que tamén barreu prácticamente todo o camiño, de acordo. Eh as actuacións son bastante puntuais e eh predomina, pois onde poda o que é o o sábrego. Eh hai zonas nas que prácticamente non di problemas, pero hai outras nas que si temos problemas serios de ensarcamento, que se queixa moita xente. Despois hai outra actuación eh que é importante entendo que é o enlace dende as pasixi ata o paseo sería unha entrada moi solicitada e moi demandada pola xente e xa está feito hai que facer un muro de contención para polos dous lados das fincas para, para sobre todo para suavizar a, a pendente, non se llevo a desconta que baixa moi brusco e a accesibilidade pois, hai que, hai que millorar vai o tema do arranxo do lavadoiro de Toscaña e a, a área recreativa onde se tendía roupa cando se lavaba, básicamente eso o convenio, pois eh, xa digo, xa estaba para asinar, simplemente que, bueno, pois como non lle va a dar tempo, realmente o, a maior parte dos pagos van se facer no ano que ven, inda que se podan empezar as obras ahora, por eso se meta a maior parte do dinheiro eh, no ano que ven. A incorporación destes nove operarios suma para este servizo a 26 persoas que estarán en activo ata finais de ano. Despois continuarán os 17 a disponibles neste momento dos cales 15 dedícanse a labores de desbroce e limpeza no que atinse o casco urbano do Carballiño, o parque municipal e as localidades pertencentes ao medio rural. A plantilla destinada a estes fins comenzaba o verán en precario contando só cun barrendeiro e un conductor de máquina limpadora. Ademais, tendo en conta a situación actual na que a limpeza e a desinfección son primordiais. Dado que xa non está en funcionamento durante este ano a bolsa de emprego, a contratación de novo personal supoñía un problema porque o proceso sería máis longo do desexado, segundo nos comentaba Manuel Sotelo, concelleiro de Persoal. As autoridades municipais tomaron a decisión de contratar a unha empresa externa para realizar a contratación a que se presentaron 60 participantes. A concelleira de Medio Ambiente, Rita Soto, mencionou a importancia desta incorporación e detallou as actividades que atinsen a este equipo de traballo. Todos desde o Departamento de Medio Ambiente informaros que desde eh, a miña concejalía eh, desde un de setembro hasta final de ano eh, vai, vai ter eh, para a limpieza operaria, a parte de dúas persoas que xa tiñamos, nove operarios. Eh, co cal vamos a facer unha aposta eh, moi fuerte, to, eh, sobre todo, ca situación que estamos agora co ca situación do covid. Eh, unha das tarefas que van a desempeñar esta estes operarios é eh, o que é vaciado eh, vaciado de papeleiras, barrer bordillos a aceras, eh, ao redor dos contenedores, tamén outra da labor moi importante é eh, que nos preocupa moito é a desinfección, <coughs> o tema da desinfección. Eh unha das cousas que nos levou eh, a facer a ter unha empresa privada este, bueno, este verao foi que debido á situación do COVID nos eh, tiñamos eh, comenzado que a posta dunha bolsa de traballo pa contratación pero non se pudo levar a cabo eh, entre o proceso de selección hasta, bueno, hasta ahora por eso eh, o que durante os tres meses anteriores a isto Eh, tuvemos, tuvemos que facer o que o, o proceso de selección desta de, de de xente e, que conta, Eh, non so que contamos ahora eh, é chegar aos puntos eh, o, o traballo vai se facer por zonas eh, e tamén outra das novedades que temos con esta xente é eh, que vamos a reforzar o que é o sistema de limpieza eh tamén pola tarde. Eh esperemos que que todo este funcione, a noso que máis nos preocupa desde este desde este concello é eh, a situación sobre todo eh de do que a limpeza na beira a rúa e eh, sobre todo nestes intres que estamos a ter unha situación moi complicada co do Covid. Entonces esperemos que isto eh que que funcione. Dende o Concello do Carballiño están procedendo o repintado das prazas de aparcamento de minos válidos da vila, dado o estado no que se atopaban algúns delas e da importancia de sinalizar este tipo de zonas. Na primeira pasada fixose o pintado das zonas de azul e agora procederán o pintado de longo en cor branca no centro destes espazos. O Concellero de Seguridad de Manuel Sotelo asegurou que cunha vez se rematen estas actuacións na totalidade das prazas do municipio, procederase o repintado dos pasos de peón tamén en toda a vila. O Concello de Rivadavia vende rematar o procedimento de concesión de asudas directas a PMS Autónomos de Rivadavia. Estas asudas enmarcanse dentro do Plan de Reactivación do Tecido Empresarial e Comercial de Rivadavia, elaborado para facer fronte ás consecuencias derivadas da crise económica provocada polo COVID-19. A Asunta de Goberno Local, celebrada hoxe, aprobou a resolución de concesión destas asudas que beneficiarán a un total de 68 autónomos censados en Rivadavia. A contía das asudas pode chegar ata un máximo de 600 euros por beneficiario. O alcalde de Rivadavia, César Fernández Sinalou, que coa concesión destas asudas preténdese asudar a autónomos EPMs de Rivadavia a facer fronte a dura situación económica actual. Estas asudas comenzarán a pagarse a partir de mañá sobes 3 de setembro. Tendo en conta as afiliacións medias, Galicia sumou en agosto 7.126 cotizantes máis ata chegar a 1.012.794 afiliados, o que se traduce en 230 afiliados o día. A comunidade situase como a segunda na que máis medran as afiliacións en termos absolutos. Por outra parte, en Galicia aumenta o desemprego en agosto nun 0,94% respecto ao mes de suyo o que supón 1.640 persoas máis no paro, onde o desemprego se incrementa nun 0,79% na provincia de Ourense. Por comarcas, a do Carballiño, baixa en nove desempregados, menos o que fai un total de 1.641 parados, sendo as localidades nas que máis baixou a do Carballiño e a de Maside. Porén, o Ribeiro Engadiu dez parados máis a lista, sendo avión a que acapara a práctica total, ...de dos nuevos desempleados ⁇ Os establecementos asociados ao Centro Comercial Aberto celebraron a pasada semana unha feira do stock diferente, pero igualmente con grandes promocións e descontos en artigos de tempada coa finalidade de liquidar o stock. Participaron 34 locais comerciais e fixose dendre o propio comercio, xa que por precaución e para evitar aglomeracións non se montou a feira na Praza Mayor como xa é tradicional coas casetas de madeira. Hoxe tivo lugar o sorteo entre todos os clientes que mercaron neses establecementos durante a pasada semana e que enviaron unha fotografía do tique de compra o aderezo electrónico do Centro Comercial Aberto. O agraciado Óscar de la Calle recibirá o importe desa compra reflectido no seu tique en vales para consumir nas tendas asociadas ao Centro Comercial Aberto do Carballiño. A planta do Carballiño do Grupo Dizmar atopase nun período de plena actividade. Estes días transportaron ata Madrid as dúas primeiras seccións para ponte de Valdebebas e traballan a reona elaboración da estrutura metálica do novo hospital para epidemias da Comunidade de Madrid. Está situado na cidade da sustiza Xunto y Fema e o aeroporto de Madrid Barajas Adolfo Suárez. A superficie total do novo hospital acadará casos 40.000 metros cuadrados organizados en tres pavillos de 7.400 metros cuadrados cada un. Un centro logístico central, unha avenida peonil, un área administrativa, unha central de instalación, un memorial para as vítimas do COVID-19 e un monumento dedicado aos profesionais sanitarios. Este centro que disporá de máis dun millar de camas e 48 postos de UCI está previsto que se concluya conclúa este próximo outono, polo que a planta de Dizmar do Carballiño traballa densamente na elaboración da estructura metálica que lle foi encargada pola Comunidade de Madrid. Música O Concello de Rivadavia ven de rematar o procedimento de concesión de asudas directas a PMS Autónomos de Rivadavia. Estas asudas enmarcanse dentro do Plan de Reactivación do Tecido Empresarial e Comercial de Rivadavia, elaborado para facer fronte ás consecuencias derivadas da crise económica provocada polo COVID-19. A Asunta de Goberno Local, celebrada hoxe, aprobou a resolución de concesión destas asudas que beneficiarán a un total de 68 autónomos censados en Rivadavia. A contía das asudas pode chegar ata un máximo de 600 euros por beneficiario. O alcalde de Rivadavia, César Fernández Sinalou, que coa concesión destas asudas preténdese asudar a autónomos EPMs de Rivadavia a facer fronte a dura situación económica actual. Estas asudas comenzarán a pagarse a partir de mañá sobes 3 de setembro. Representantes do Concello de Cenlle, encabezados polo alcalde José Manuel Rodríguez e da AMPA, reuníronse coa directora do Colesio Carmen García Carrasco para ultimar de modo coordinado os detalles do inicio do curso escolar para asegurar deste seito unha volta ao cole segura. Esta volta producirase de seito escalonado entre os días 10 e 16 dependendo do nivel educativo. Entre outros temas nesta reunión estableceuse o protocolo de limpeza e desinfección das estancias do centro e acordouse continuar co servizo de madrugadores que ven ofrecendo dende fai dous anos e que tamén permite aos veciños e veciñas de Cenlle conciliar a vida laboral e persoal. O Concello do Carballiño puso en marcha 15 días atrás unhas actuacións de limpeza no Camiño dos Arrieiros. Esta ruta inaugurouse hai 11 anos e contou cunha financiación que supera o millóns de euros para o establecemento dos 17 kilómetros de ruta que a compoñen. A ruta levaba uns tres anos en limparse, presentaba mal estado, con maleza e árbores caídos e pedras ocasionados polos temporais de inverno. Os veciños das zonas polas que transcorre levan tempo pedindo estas actuacións e tamén en especial da Asociación de Veciños de Partovia. A limpeza corre a cargo dunha empresa contratada por un custo de 5.000 euros que farán as tarefas de limpeza, retirada de árbores e pedras e recolocación dos muros danados. A concelleira de Medio Rural, Rosa Fuentes, comentou o que se está a facer neste camiño. Por fai 15 días aproximadamente que empezamos a fixerse unha actuación de limpeza do, do camiño dos arrieiros empezamos ter de Mesego, todo detrás da iglesia toda esa zona que vai dar hasta a Fraga desde a Fraga todo está hacia o Barón e bueno, levamos 15 días que leva unha empresa traballando, retirando árbores que caeran nos últimos temporales, el pedras de muros retirándoas e e limpiando todo que había pues, un abandono bastante grande de esa ruta. Ademais, Rosa Fuentes tamén falou do que se pretende acometer no que atinse o camiño miñoto, que serán actuacións de limpeza de acondicionamento. Estes traballos asegura que serán máis dificultosos, pero que estarán listos para o vindeiro ano a non sacobeo. Tamén fai un chamamento para potenciar o uso destas zonas coa súa intención de facer roteiros informativos. Era algo que estaba pendiente que había que facelo, E tamén pola continua demanda de xente para pasear, de camiñantes, de deportistas, que pedían esa ruta como alternativa a, ao parque do Carballiño, que estaba un pouco máis masificado e bueno, querían tamén ter esa parte. Logo, é algo que a Asociación de Viciños de Partovia vende mandando desde o ano pasado. O ano pasado eles limpiaron a asociación, unha parte importante de, de ruta eles son os que conseguiron irla mantendo ao longo destos anos e este ano pois, pues, era un compromiso que tiñamos nos con eles tamén e con veciños do Carballeño todo está se facendo toda esa limpieza terminan hoxe, entre hoxe e mañá na zona de abaixo de, do Barón e Fontantiga Aí só queda retirar unhas pedras de un muro que caeron e un piñeiro grande que, que hai que retirar. E, en principio, é iso. Logo vai facer, continuamos limpando, o que pasa que está moito máis difícil, desde, ter de fonte antiga hacia o que é todo o varón, ou parte do camiño miñoto. E, bueno, está un eso están bastante malas condicións e intentaremos poder deixar este ano ese camiño tamén limpo dado que é parte da ruta xacobea de o camiño portugués. Pois non superamos os 5000 euros de a limpieza de todo estas rutas. Entonces desde aquí o meu chamamento é que a xente que utilice que que é unha ruta moi bonita. Intentaremos facer un roteiro ou unha pequena andaina, estamos pendientes de que nos digan o protocolo, e entón, se é posible, vamos a, a facelo. Se pode ser un roteiro, millor, para que houvera alguén que nos fora explicando toda a parte, principalmente o camiño miñoto, poder empezar a explicarlo desde o pequeno varón e, e toda esa zona toda das bodegas que había e que esteñen todos o a figura da concha da vieira pois poder alguén que de historia que non lo explicara como eso a explicación vai ser cun grupo de xente non sei se realmente se daría feito dado que podría haber unha aglomeración entonces eh, vamos estamos lo estudiando se é posible desde logo se o faríamos e se non quedaría pois, o ano que ven Hose, no noso espazo de entrevistas con María Muleiro contamos co membro do círculo de Podemos no Carballiño, Manuel Nogueira. Neste encontro falarán das últimas peticións do grupo a nivel comarcal. Entre elas, eh, atopábase a denuncia legal que ían interpoñer e que xa retiraron pola falta de iluminación pública no Cobelo no Iso. Aseguran que, vendo a inoperancia e neopasotismo do alcalde Manuel Cerdeira durante case dous anos fronte a petición feita por parte da veciñanza, non podían máis que remitir unha queixa a valedora do povo e decían que tamén de esa queixa pois non sacaron moito porque o Concello non remitía a información que a valedora lle reclamaba. Momento, o tema, a valedora eh, lle solicitou por dúas veces que a ver eh, cal era o problema que había para que no Covelo non, non tuveran alumeado público. No segundo aviso, a valedora se dixo, se non lle contestaban, sabes que só eh, era podía sí. tomarse medidas legais nos, pues, non esperamos a que veladora actuase e eh, anunciávamos pois pues, uh -huh. vendo pois pues, a situación, non? que nos parecía bastante xa, que se dilataba muitísimo no tempo e eh, sí. moi deses, desesperada para vos veciños que además estamos no Brau e si sí, estaban ali, estaban alí. Claro. Eh decidimos pois pues, mirar como podíamos eh pois pues, tomar medidas legales. Eu non me gusta eh, judicializar a política porque denigra moito, uh -huh. sabes, en plan porque, mm, a ver se si me podo explicar, eh, deixa, parece que desprestixia non, a política sí. porque eu creo que a política se podrá xestionar, eh, mellor ou pior, pero a nivel local é dar servicios, entonces claro se si non dar servicios, pa que estás aí? entonces bueno Eh, nos vimos que había dúas aso socios ou leválo polo xulgado penal ou un conciencioso administrativo e bueno, optamos polo penal, gracias a Dios pois pues, non houve que a máis uh -huh. que nada porque son problemáticas, sabes, sí. e son meternos sempre tanto os veci a veciñanza como o propio alcalde en camisas donce varas, entón, bueno, dentro do uh -huh. malo, bueno, volven a ter luz, esperamos que siga, da que eh, o alcalde pois pues, no inverno se quera forrar os euros a corte, cando non hai veciños, pero que polo menos cando os veciños van ali nas vacacións, uh -huh. na época do verán ou algún fin de semana pois, pues, teñan alumeado público. Manuel Nogueira tamén fixo mención a súa petición de colocar dispensadores de sel nos puntos de máis afluencia da vila como os caixeiros dos bancos como medida preventiva ante a proliferación de contasios. Aseguran que tamén sería moi a caída a colocación destas ferramentas de seguridade sanitaria nas entradas da Praza de Abasto e nas rúas de maior afluencia da vila, sobre todo tendo en conta a ubicación dos postos os días de feira. Xel nas ruas máis tramitadas e, sobre todo, nos posibles focos de contagio que temos aí e usamos casi todos os días e non nos damos conta, que sí. son os caixeiros automáticos. Sí. Eh, a nosa proposta é clara que o alcalde se dirixe as entidades financeiras que teñen oficinas e uh -huh. caixeiros na nosa localidade, que son varias, e que insten a, por lo menos, oi, que cuiden os seus clientes, porque somos clientes, de, sí. utilizamos tanto as oficinas como os caixeiros, e que menos, pois, que, oye, que invirtan un pouco na nosa seguridade sanitaria, entón, dispensadores de hidroxel, luvas, papeleiras, pero o mínimo dispensadores uh -huh. de hidroxel, e son os caixeiros. Despois, nas rúas, evidentemente, os días de feira, nas rúas que hai máis afluencia, se tiñan que estar xa non vou entrar no, no debate dos parques infantiles porque, bueno, eh, marear a perdiz sobre unha temática que eu creo que por falta de iniciativa non se soluciona. Entón, eh, eu digo porque os parques infantiles da redonda de toda a provincia de Orense e de outras provincias están abertos e non están sendo aí os contagios, os focos de contagio precisamente. Entón, bueno, os, os parques infantiles, oi, os dispensadores de hidroxel, contratación de personal para que, pa que limpen, desinfeten os, os xogos, os columpios. Eu creo que, bueno, é unha iniciativa que, que xa se tiña que estar dando, xa chegou outros concellos xa teñen, eh, nos, nos, nos parecía caída, pois polo menos eso, nos, no, na Plaza da Abastos, nas rúas con máis uh -huh. eh, afluencia, Ademais, Manuel Nogueira referiuse o peche nos últimos días das instalacións deportivas ubicadas na pista rosa do Carballiño, feito que se produciu sen notificación previa nin anuncio por parte do Concello dos Cales son os motivos do seu peche. Vemos moitas cousas deste Concello. Tamén fai unha semana pechaba durante un par de días asuntos sociales e, bueno, eh, a, a política comunicativa deste Concello, bueno, a veces brilla pola súa ausencia. Con respecto da pista rosa, non entendemos porque estuvo todo bravo aberta, se ningunha me medida de control, decir por por Alicatropegatina nos escalós, a chabalada, a xente nova, oye, sabes, non eh, eh volvo a incidir, non son onde se están dando os focos de contaxio, nin aquí na nosa comarca, uh -huh. nin, nin, sí. nin, nin nin nas outras provincias. Entonces, eh a mí me choca, nos choca dentro do círculo de Podemos no Carballiño, pois pues é iso, que a pista rosa estuvera totalmente aberta, sin ningunha medida durante todo o brau e uh -huh. a 30 metros á direita, collemos Caralá, o Parque da Alameda, pechado a Calecanto. Entonces, non entendemos por que se si a pista se si estuvo operativa hasta fai 4 días, descoñecendo o motivo de por que se pechou, porque decir que hubo ali un rebrote, bueno, na plaza Maior tamén pode haber algún rebrote, non a vas pechar, decir, si sí. Quero dicir, eu creo que máis ha caído sempre tomar medidas preventivas que medidas paliativas. No pasado mes de saneiro, o tenente de alcalde inauguraba unos aparellos de ferro para practicar una modalidad de gimnasia conocida como calistemia. Estaban ubicados en la zona de las Barcias, no parque municipal. A formación, pidió información por lo que calificaban de custo disparatado, ya que aseguran que el propio gobierno fiso público o gasto de 8.000 euros por estos dispositivos. A interexistencia en varios plenos de espacio común, a formación asegura que el alcalde afirmó que existía una gran demanda y e que la ubicación era idónea. Xa que espacio común, consiste. consideraba que estaban moi alonsados. Na sesión do mes de suyo e ante un novo bloqueo de no acceso a información e as facturas municipais, Espazo Común afirmou que recurrirían a Valedora do Pobo para que obrigara o alcalde a facer públicos eses datos. Segundo a formación, dende ese momento, os aparellos desapareceron do seu emprazamento. Eh, sí, eh, efectivamente, estamos sorprendidísimos por a cuestión dos aparellos de calistenia, porque é algo que non se entende, non? Eh, fai sete meses instalándose en no parque unhos aparellos, unhos ferros, eh, eh, para practicar unha modalidade de gimnasia chamada calistenia, fixos en a finca das Barcias, eh, saltándose totalmente o acordado para facer un concurso de ideas homoxenio para parque, eh, poñendo formigón nun espazo onde non debería poñerse máis formigón xa do que xa hai, que xa hai abondo, pois no parque municipal, e, sobre todo, para a sorpresa de todos aquela, anunciando que o custo deses ferros que están as imaxes por aí en redes sociais e calquera pode velas, un custo de 8.000 euros. Non? E, eh, nos preguntamos en repetidas ocasións acerca da cuestión do goberno, tanto en pleno como por escrito, demandamos toda a información, por suposto non se nos deu ninguna, non se nos contestou máis que por parte do alcalde que era unha cousa que tiña moitísima demanda, a barbaridade do prezo non se dixo nada e curiosamente cando no último pleno anunciamos que íbamos a recurrir a valedora do povo para que se nos informara, para que se nos dera acceso a documentación desa compra deses 8.000 euros non os cuantos ferros eh, a reacción do goberno foi cando menos sorprendente, non? O que era imprescindible e era eh, valía a pena para fazer unha inversión de 8.000 euros pois desapareceu dun de día para outro a están os buratos, eh, foron arrancados conforme con formigón a todo, entonces bueno pues pois nos imos insistir, queremos saber que pasou que en decidiu gastar eses 8.000 euros e que vai a pasar con eses aparellos de calistenia se realmente había tanta demanda o normal será instalalos noutro lugar o antes posible e recoñecer o erro de haberlo feito pois, onde se fixo inicialmente. Así o trasladou esta mañá en Pontevedra o conselleiro en funcións, José González, nunha xuntanza de presentación dos principais contidos do plan os membros do Consello Regulador da denominación de Orixe Rías Baixas. Haberá unha segunda xornada de presentación do plan o vindeiro martes 8 de setembro na Estación de Viticultura e Enoloxía de Galicia cos membros do resto das denominacións de Orixe Vinícolas de Galicia. A do Ribeiro, Valdeorras, Ribeira Sacra e Monterrey. Para este control na vendima contarase cun grupo de 15 persoas entre inspectores de campo e técnicos de coordinación, ademais do persoal propio de Agacal, para evitar posibles situacións fraudulentas que desvirtúen o sistema seral de control da calidade diferenciada dos viños galegos con denominación de orixe. En caso de irregularidades, os informes elaborados e a diversa información recollida servirá de apoio aos departamentos de Agacal e da propia Consellería de Medio Rural responsables da calidad de diferenciada e de do control de posibles situaciones fraudulentas. A Asociación de Comerciantes Centro Comercial Aberto do Carballiño comeza a setembro con novas campañas co objetivo de potenciar a compra no comercio de proximidade. A primeira destas de iniciativas é a estrea dun novo spot publicitario grabado nos propios establecementos asociados. Nel, ademais da promoción de artigos como prendas de roupa, zapatos ou gafas, tamén aparecen locais de hostalería e tamén se promociona a imase do Carballiño, amosando espazos como Parque Municipal, o Gran Valde e o entorno da Igresa da Veracruz. A continuación, amos amolles o novo spot que se vai a difundir a través das canles digitais do CCA e a través de medios de comunicación como Badal Televisión. Observa, Despois do marón do mes de abril, no mes de maio en adiante, recuperouse o tempo perdido nunhas obras que humanizan esta rúa principal do Concello e que chegaron a súa fin. O prazo de execución foi dun xoito meses, cumprindose a previsión a pesar do parón durante a cuarentena. As obras cun orzamento de preto de 300.000 euros están sufragadas nun 70% pola Consellería de Medio Ambiente e o 30% restante pola Deputación de Ourense. A humanización deste espazo do núcleo tradicional de Boborás Conta coa sustitución do pavimento e a canalización das redes de iluminación, electricidade, telecomunicacións e pluviais. Esta actuación desenvolvese no marco do Plan Urbe da Asunta para o desenvolvemento das vilas e dos núcleos de poboación con criterios de sustentabilidade económica, ambiental e social. Patricia Torres, alcaldesa de Boborás, comentou as melloras que supoñen estas obras para o Concello e anunciou un dos novos proxectos que teñen para a Praza dos Orreos. por completo que a estrutura esta, deste concello, desta rúa principal, que, bueno, facía lle falta, porque así que un pouco, que se distinguira un pouquinho, xa como é un núcleo capital do Concello, que se humanizara, é un núcleo bonito, un núcleo tradicional, e creo que con estas obras o que conseguimos é realzar esa beleza, ordenar un pouquinho, facer quizá un pouquinho como máis limpo por temas cores, bueno, a xente, a verdad, que está contenta co resultado, e nós tamén, obviamente, e agora pois pues, tamén queríamos facer unha mellora nunha das prazas que quedou pendente porque quedou fora de, do orzamento, que é unha plaza dos Sorrios que hai antes do concello, cunha rúa que baixa, que bueno, será un proxecto que o próximo proxecto que faremos aquí en Boborás eh, no que este núcleo, perdón, eh, pois eh, en, en próxima en próxima ocasión, claro. Antes de que acabe oano, en todas las localidades de Cenye habrá servicio de fibra óptica. Las autoridades locales confirman la incorporación de este servicio luego de que la empresa telefónica iniciase la instalación, que esa estará operativa en septiembre en las zonas de Layas, Barbantes y e parte de Cenye. No resto de localidades iráse completando la instalación hasta alcanzar o 100% de cobertura en diciembre. En Cenye todavía hay muchas zonas en las que a cobertura de conexión a internet y e de telefonía telefonía móvil é deficiente ou todavía non hai ese servizo. O alcalde José Manuel Rodríguez asegura que este é un problema para o que buscan solución, xa que moitos veciños teñen que desplazarse a outros puntos da localidade para acceder a esta liña. Un total de 18 vinos da denominación de Orise Ribeiro, 11 brancos, 6 tintos e un tostado, foron distinguidos pola asociacións de sú de Galicia-Galaecia nesta nova edición das distincións Galaecia. Deste modo, resultou ser a máis premiada das denominacións de Orise Galegas. Juan Casares, presidente do Consello Regulador do Ribeiro, sinala que este resultado refrendan o camiño ascendente do Ribeiro, emprendido dende xa fai algúns anos e, ademais, colle a estela dun ano tan laureado como 2019. A cata final das distincións Galaecia tivo lugar este luns 31 de agosto no Hotel Vela Fisterra en a Costa da Morte e dela saliron premiadas con galardóns un total de 72 referencias de vino galegas. Os membros de Galaecia que participaron na cata final son os que participaron en un maior número de catas previas desta de edición e técnicos dos Consellos Reguladores de Galicia. O no noso espazo de entrevistas contamos con Chema Ferreiro, un histórico do bloque nacionalista galego que foi tenente de alcalde do Carballiño e deputado autonómico, ademais de ATS de profesión e profesor de formación profesional en prácticas sanitarias. Estivo con nos para falar da teses doutoral que ven de presentar na que se centra en estudar o voto emigrante e a situación deste colectivo noutros países. Momento, é dicir, xa tiña, tiña feito o traballo, Ocurriu que agora, na medida que deixas a primeira linea da política, tens máis tempo, entón recuperei iso e eu tiña eh, moito interés en, en rematar ese traballo, non? que era a tesis de dereito, pero oh, basicamente co tema de dereitos políticos dos emigrantes galegos, a emigración e o voto emigrante, que teñen moita vixencia, moita actualidade e fundamentalmente o que eu pretendo é facer un reconocimento ao enorme esforzo que fixeron os emigrantes ao longo de, de toda a súa historia e, e que desafortunadamente eu coido que non se se está reconocendo na xusta medida e, e por lo de pronto, pois agora o que hai que facer é facer este reconhecimento, facer unha valoración e tomar medidas legislativas que eu alguna modestamente plantexo no, na fase de conclusións da tesis que van nesa dirección. Todo se nos enche a a boca de de, de decir, ah, os merecen moito, si sí, si, sí, pero nada más que se acordan sobre de todo os partidos, os partidos maioritarios cando hai período de eleccións. En todos os eh los consellos eh xerais da migración, en todos eles, con independencia da ideología que teñan que teñan eh as súas directivas, que foron moi moi tratadas con cariño polos grandes partidos porque lles interesaba e eh, realmente en todos esos eles plantexan, é dicir, que queren participar na vida, de, na vida cultural e política de Galicia. Eu creo que hai que facelo, hai que facelo, pero nas condicións incontestables de transparencia. E ora xa entramos na outra parte que o voto. O voto rogao, que é un voto que eu creo que lle quedan moi pocos, eh, moi poca vida, bueno, pois non cumpliu a función para facultar a participación. Bueno, ben é certo, ben é certo que antes o voto era un voto de oficio, e, bueno, era un escándalo, un escándalo. Eu te vou a ler algúnas cuestións de, de aquí para que depois os televidentes analicen. Mira, eu vou falar, por exemplo, de eh, la comparecencia en sede parlamentar de un señor que eu teño amistade con el tiña, depois chegou a ser diputado, que era o, o presidente do Consello de Migración, tiña a súa vinculación política, pero cando a comparece, No Parlamento Galego se dice Como está eso do voto? E leo textualmente Agarro unha bolsa de sobres E voto por 100 ou 200 Que sistema dá para eso? Claro que dá Yo mañana voy al correo Soy amigo no del correo Agarro unha bolsa de sobres Me la llevo a mi casa E voto por 100 ou 200 personas Esta puxada está Ocurra ou non ocurra Pero aí está Bueno, isto dito por el presidente É bastante significativo O líder do Partido Popular galego, Alberto Núñez Feijó, quedou investido esta tarde como presidente da Xunta por cuarta vez cos votos a favor da maioría absoluta que lle otorgaron as urnas no pasado mes de suyo. A súa formación conta con 42 dos 75 escanos do hemiciclo galego. A postura negativa será a dos 19 parlamentarios do Bloque Nacionalista Galego e os 14 deputados socialistas. A pandemia marcou o discurso da investidura que se iniciou o martes día 1 de setembro que poñe fin oxe. Feijó tendeu llaman a oposición para chegar a acordos destacando que sería un mal comezo non con... ...que o líder do Partido Socialista nos estamos dispostos. Resulta que por introducir un debate é porque copiamos a proposta de acordo. Pois pues que sexa súa. Non é problema queren vostedes a autoría da proposta do acordo de reactivación, ningún problema, señora pontón, mire, nós pensamos que debe haber unha comisión parlamentaria, porque este parlamento representa a maioría, debe haber unha comisión que non se debe de hurtar no diálogo social, son axentes democráticos que están votados nas urnas das empresas, mire, os galegos, señorías, foron moi claros nas urnas, ampliaron o apoio a este proxecto, e galicia ten un goberno autonómico pois, co apoio da maioría dos cidadáns, e teño a honra de ter sido un candidato e de ser un candidato respaldado por un gran partido, o partido que gañou as eleccións, este partido ten a honra de colleitar máis votos que todas as forzas políticas con ou sin representación parlamentaria nestas últimas eleccións. Pero dende logo eu non vou tentar ser o presidente desta gran maioría, que sería perfectamente lexítimo. Vou intentar, se obtenho a confianza desta cámara, ser o presidente de todos os galegos e de todas as galegas. Aqueles aqueles galegos que confiaron en nós e que confiaron en min como candidato a presidencia da Xunta, teñen a seguridade de que cumprirei a miña palabra. E aqueles galegos que confiaron en outros partidos, e que na noite electoral non estaban tan contentos, o que lles podo asegurar é que estén tranquilos. Porque se si son investido presidente, vou actuar como presidente de todos os galegos e de todas as galegas. E vou a gobernar en consecuencia Gonzalo Caballero pediulle o líder popular na súa intervención que goberne e apuntou que a situación actual exise políticas adaptadas para solventar a crise criticando as políticas de recortes. Na crise en que estamos vivindo é a crise da COVID. Esta situación tan complexa, de tanta envergadura, exixe as mellores políticas públicas. E por iso esta ten que ser a legislatura da protección das persoas ante a crise económica, social e sanitaria. O Parlamento de Galicia e Autogoberno de Galicia temos que defender a cidadanía ante esta complexidade construindo un cinturón protector para que ninguén quede atrás e tamén buscando oportunidades para os galegos e para as galegas. Nos estamos fronte ás políticas de recortes, estamos fronte ás políticas de desmantelamento do público, estamos fronte ás políticas que non creen no estado do benestar e no apoio do público para conseguir unha recuperación mellor. O noso proxecto é alternativo, porque Galicia foi a perro, foi a menos en 11 anos de goberno do Partido Popular. A Galicia real non vive na Arcadia feliz que non traslada ao Partido Popular. En 11 anos de goberno, Galicia perdeu poboación, perdeu emprego, 70.000 ocupados menos antes da crise da COVID, deixou o tecido productivo máis feble, máis complexo, no sector primario, no sector industrial. Porque, ademais, ante esta crise, vemos como falta resposta suficiente por parte do goberno galego e porque falta proxecto a medio e longo prazo para Galicia. A líder nacionalista foi crítica no seu discurso facendo unha listase das promesas feitas polo Partido Popular e que dende o BNG consideran que non se cumpriron. Ademais, pediulle poñerse as pilas e non improvisar e mostrou a súa disposición a colaborar co goberno. Prometeu un fondo para o crecemento, Prometeu investimentos en reformas estruturais pro lácteo forestal. Prometeu un programa de captación de talento. Prometeu reter os investigadores mellor formados. Prometeu atraer os investigadores de fora en áreas estratégicas. Prometeu que Pemex e a establecer a súa base logística de Europa en Punta Langosteira. Prometeu tamén que Pemex renovaría aquí toda a súa frota. Prometeu a ordenación forestal e reducir os lumes. Prometeu ampliar a base territorial das explotacións. Prometeu un plan de industrialización do rural galego. Prometeu novas vías de negocio para as auxiliares. Prometeu o maior concurso eólico da historia. Prometeu no suave xa para 2015. Prometeu un centro de día en cada concello. Prometeu 100.000 postos de traballo na pasada legislatura. Prometeu que a ia reverter a crise demográfica. Prometeu que poñería en marcha na pasada legislatura mil novas prazas de gardería na rede pública. Prometeu que habería listas de espera cero nas escolas infantis. Sí, prometeu que xa estaría ampliado o Hospital de Pontevedra o de Coruña a nova Facultade de Medicina en Santiago. Prometeu continuar coa autovía Santiago Estrada. Teríamos autovía Lugo-Sarria. Prometeu ampliación da rede Natura. Prometeu rehabilitar 10.000 10 vivendas para lugar de mozos e mozas. Prometeu, prometeu e prometeu. De verdade, señor Feijó, que non lle dá apuro nin por un momento ver que a súa palabra non ten ningún valor. E, sobre todo, de verdade pensa, de verdade pensa que se poden enfrentar as consecuencias da COVID-19, as durísimas consecuencias económicas, sociais eh, da pandemia, coas mesmas medidas, promesas e receitas caducadas. O seguinte paso tra la votación será que o xefe do legislativo, Miguel Santalices, comunique o rei Felipe VI de xeito Telemático a elección do mandatario autonómico. O sábado Feijó tomará posesión do seu cargo na Cámara Grupo, Autonómica. Para... Nesta ocasión non haberá acto civil no Bradoiro de Santiago de Compostela. Grupo Parlamentario. O programa Senior Digital está dirigido a empresas con experiencia no ámbito da formación e posteriormente seleccionaránse as persoas participantes a través do portal de emprego de Galicia e das oficinas de emprego. Conta cun orzamento de 500.000 euros para impartir cursos de formación de 70 horas de duración distribuídas ao longo de tres semanas. O contido da cualificación centrarase no coñecemento avanzado de ferramentas Open Office e outras indispensables para o desenvolvemento do traballo compartido ou do Treletra. Traballo. Para solicitar as asudas do novo programa da Asunta de Formación Digital dirixidos a estes desempregados, decimos que está aberto ata o Bindeiro, 7 de setembro. Tras o pleno de ordenación que tivo lugar o bloque nacionalista de Castrelo de Miño, alerta de que o novo alcalde non vai nin a vir nin a traballar no Concello, xa que acudiu de xeito telemático a sesión de OSE. O bloque nacionalista mostra o seu temor de que por ter funcións na Deputación de Ourense o actual alcalde, Abelino Pazos, descoide as súas competencias municipais. Dende a formación, din que o nomeamento dun concelleiro de relacións coa alcaldía O entienden como una persona que fará a función de atención a ciudadanía que queira reunirse con alcalde. Outra das críticas feitas pola formación é a designación de tres tenentes de alcalde e un deles será un dos anteriores concelleiros socialistas cos que conseguiu a Alcaldía o Partido Popular. Ademais, critican o reparto de funcións, xa que con esta nova redistribución o Concello queda, por exemplo, sen área de deportes, unha área clave neste Concello. Neste senso, alertan das repercusións que pode ter este feito para o potenciamento dun dos parques náuticos máis importantes de Galicia. Eladio Fernández, coordinador provincial de Compromiso por Galicia e concelleiro en Punxín, presentou no registro do Concello unha solicitude de pleno extraordinario no que piden someter a debate a que cualifican de inexistente xestión municipal do actual goberno bipartito, recalcando que están ausentes no tempo que levan de mandato. En segundo lugar, tamén piden neste pleno a aprobación dun paquete de medidas sociais e económicas para activar Punxín como a presentación a xunta da posta en marcha do PESOM, a declaración de zona especial protección para os paseos do Barbantiño e a ampliación das paradas do bus urbano de Urense a Punxín. O delegado do Goberno en Ourense, Emilio González Afonso, mantivo unha reunión de coordinación para o control de entrada de uva foránea en coincidencia co inicio da vendima, con representantes da Delegación Territorial da Xunta de Galicia, das Forzas e Corpos de Seguridade e dos Consellos Reguladores das Denominacións de Orixe da Provincia, entre eles, Juan Manuel Casares Gándara, da DEO o Ribeiro. Na Xuntanza realizouse unha valoración positiva das actuacións levadas a cabo polas Forzas de Seguridade na campaña do ano pasado na que non se registraron incidencias graves en canto o uso fraudulento de uva foránea. Os representantes na reunión coincidiron en afirmar que controlar o emprego de uva permitida por cada Consello Regulador é un dos puntos fundamentais para garantir a calidade dos viños. Por iso, articularase unha maior coordinación e información entre as corpos seg de seguridade do Estado e os responsables dos Consellos Reguladores das catro denominacións e, así mesmo, intensificarase a presenza física de asentes o control de VI y a vigilancia nocturna. O Conservatorio e a Escola de Música de Rivadavia informan da apertura do prazo de matrícula extraordinaria de setembro para o vindeiro curso académico. Este prazo comezou o xe e rematará o 11 de setembro e poderá facerse a inscripción en horario de 10h30 a 1h da tarde. Os alumnos de novo ingreso poden informarse chamando o teléfono 618-745-794 ou ben no 988 471 900 ou dirixirse á Secretaría do Centro situada no segundo andar da Casa da Cultura de Rivadavia. Así mesmo, para todos os interesados, informan de que terán a opción de poder realizar a matrícula de forma presencial nas oficinas do conservatorio ou, se si o prefiren, levarse a cabo de forma non presencial, chamando por teléfono e o centro explicará a cada un deles o procedimento de matriculación non presencial. Lembramos que nestes centros imparten as especialidades instrumentais de piano e guitarra. Nesta xornada, a partir das nove da noite, contarase coa presentación do último libro do poeta José Lameiras e a proxección de catro audiovisuais, un videopoema do propio Lameiras, as curtas feitas polos alumnos do IES Chamoso Lamas, Sons no Camiño e o Andar da Pedra, E a mediometraxe, a última viaxe do afiador de Aitor Rey. A duración aproximada de todo o acto será de dúas horas. A entrada é libre e gratuita ata completar o aforo do Auditorio da Insua dos Poetas. Durante todo o acto será necesario o emprego de mascarilla e guardar todas as medidas de seguridade sanitaria. Sons no Camiño foi a primeira curta realizada polos alumnos do IES Chamoso lamas en 2016, coordinados polo cineasta Ángel Santos e un grupo de profesores do centro. O Andar da Pedra é a última producción do equipo de audiovisuais deste centro de ensino e foi estreada recentemente no interior do Templo da Veracruz. A última viaxe do afiador de Aitor Rey é un filme que narra a vida errante dos afiadores contada polos seus propios protagonistas. As bases teñen por objetivo regular a concesión en résime de concorrencia competitiva de subvencións a asociacións e institucións culturais do municipio do Carballiño destinadas a realización de actividades culturais e de animación sociocultural para o ano 2020. Poderán optar as asociacións e institucións culturais legalmente constituídas en ánimo de lucro con domicilio social no municipio e inscritas no registro municipal de asociacións cunha antigüidade mínima de seis meses. O importe total asinado no orzamento municipal ascende a 5.000 euros e a súda máxima por beneficiario será de 3.000 euros. A mostrar enteiro fotográfico que se desenvolverá nos meses de outubro e novembro en distintos espazos do Carballiño e Almuzara incluirá 16 exposicións individuais e colectivas de fotógrafos de toda Galicia, España e incluso do estranseiro. Esta iniciativa que organiza a Asociación Fotográfica O Potiño e que foi presentada esta mañá no Salón de Plenos do Concello inaugurarase o día 3 de outubro na Casa da Cultura. No acto de presentación estiveron o Concellero de Cultura Diego Fernández e o presidente da Asociación Fotográfica O potiños Manuel Blanco. Diego Fernández agradeceu o traballo que realiza a asociación e felicitou o colectivo por organizar un evento de tanta trascendencia, ademais nunha situación como a que estamos, e que situará unha vez máis o Carballiño como un referente fotográfico en Galicia nestes próximos meses coa presencia de destacados fotógrafos de toda Galicia. Era o arentiro fotográfico, un fotográfico que se convertiu na curta vida que ten pois eh, nun dos grandes referentes eh, da fotografía dos eventos fotográficos eh, en Galicia, polo menos eh, penso que a nivel nacional o, a edición pasada foi todo un éxito foi todo un éxito tanto que foron as charlas como, como a calidade das fotografías que podemos ver nas, nas exposicións e este ano volven outra vez os membros de Potiños pois con moitas ganas eh, eh, mantendo unha línea que é difícil eh, da mesma calidade pero eh penso que que se mantén totalmente pois eh eh con charlas, con exposicións, unha homenaxe importante que para nós tamén é moi sentida eh e como non pois o fan con total eh seriedade, con total seguridade para os usuarios dar charlas eh, e tamén nos fan esta época tan dura que estamos a vivir pois un pouco eh máis levadeira pois con esas exposicións que podemos ver que teñen espalladas ao longo da vila, que teñen de forma eh, eh, prácticamente permanente durante o ano, pero neste área fotográfico pois, eh, se incide máis, eh, que animamos a xente, os veciños e veciñas do Carballiño, pois, que tamén acudan a, a ver as exposicións, porque non costa nada ir velas, que son de, son de balde, E, eh a parte pois sempre nos levamos gratas sorpresas e tamén nos achegamos hacia un mundo eh dun arte pois que que para moitísima xente está por coñecer eh que dende logo pois eh, eh animamos a disfrutar facendo cultura. Manuel Blanco informaba que este ano adiantouse a data para que non coincidira con Nadal. Esta edición terá unha amenaxe a fotógrafa Mar Izquierdo, cusa fotografía e a imase do cartel. Contará con 16 exposicións repartidas en distintas ubicacións do Carballiño e tamén en Boborás, na Almuzara. Tamén vais a facer unha amenaxe a un persoeiro moi ligado ao Carballiño, a Moncho Fuentes, reportero fotográfico en numerosos medios de comunicación. Eh, eh, sempre facíamos mm, unha amenaxe a un fotógrafo alego, no? Os anos anteriores foron Foucault Reyes, Silvio Lobato, xente moi, incluso eh, moi representativa da fotografía galega. E este ano pois acordamos concederlle este premio, digamos, de, de, de loba, de, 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 de acordarnos del e eh, de, de premiar un pouco a so, o seu traballo o, o noso amigo Moncho Fuentes, que é un home, eh, un home pois, de Carballiño, moi ligado a Carballiño porque ele estuvo traballando eh, primeiro empezou de colaborador no, no, no Cine Rivas de proyector eh, desde aí empezou no seu, sé, na súa etapa tamén no Cine Alameda eh, seguiu con Xociviga e con todas estas historias e logo pasou un pouco o mundo de fotografía estuvo de, de, delegado da de Galicia de fotógrafo da Bode Galicia durante moitos anos eh, ten como é curioso pois eh, unha, unha hemeroteca moi importante de Galicia, do sobre todo dos anos 90, Eh, bueno, vai facer unha exposición creo, que as 30 millores imáxenes eh, vai estar exposto no multifuncional durante o mes de, nove, o mes de outubro perdón, como a Prato Forte estará dando a Masterclass no Carballiño os días 16, 17, 18 de outubro, Gervasio Sánchez, fotoperiodista bélico mundialmente coñecido. A presentación do día 16 ás 8 da tarde será de entrada libre, pero para as outras dúas ornadas haberá que inscribirse. A superar o ano pasado, o ano pasado quizá pasamos unha cota moi alta, outra era Cristina García Rodero, porque, bueno, era unha muller, pois, a nivel mundial, moi reconocida este ano, pois pues, queríamos traer unha figura que non desmerecese, que chamase tamén a atención e que xa nos, nos, nos obliga un pouco a ter eh, a manter ese nivel, non? Este ano temos eh, o día 15, eh, perdón, 16, 17, 18 de, de outubro tamén a Casa da Cultura a Gervaso Sánchez, non? Eh, Gervaso Sánchez é un home a nivel mundial moi conocido, fotoperiodista prácticamente de todos os conflitos bélicos eh, eh, desde os anos eh, 80 a, a, pa diante, eh, pero non solamente a nivel de, de, de facer fotoperiodismo de, de guerra, desto de que como podes ver en algunhas fotografías que traemos por aquí, pois, aparte de iso, é un home que que é un humanista, non? é un home que sigue as súas fotos. De feito, hai xente que lle fixo fotos fai dez anos, volveu ali, Eh, varias veces, eh, sigue en contacto ca xente que fotografía, eh, e vai nos explicar un pouco a súa visión da vida e da fotografía. Non? O, a presentación vai ser o día 12 a 6, vai ser libre na Casa da Cultura, polo tanto, eu, pues, eh, dado a capacidade eh, de ao foro pequeno que temos ali, a xente que este interesada tanto para isto como homenaxe a, a Moncho, pois que este antes ali, vai ser a xoito da tarde, que este antes porque No momento en que o aforo este completo temos que pechar o tema e iso. A Biblioteca Municipal de Boborás completa case o total do seu aforo coas últimas incorporacións. Unha delas foi a obra creada por Fran Sieiro e Carolina Borrazás, na que relatan o fenómeno da emigración a Panamá de toda España, en especial do municipio de Boborás, de onde marcharon un gran número de veciños. A pasada semana, Fran Sieiro Benedetto, veciño de Boborás, fixo entrega de varios destes libros do que é coautor. Ademais, dende o Concello, anuncian que fa a presentación desta de obra para que poida estar o alcance de todos os veciños vinculados a este país centroamericano co que Boborás se sente tan unido. Outra das incorporacións foi a feita por Juanjo Álvarez, investigador e profesor que aportou algunhas obras que son edicións esgotadas e moi demandadas. Por último, a filla en neta de Manuel Chamoso Lamas fixo entrega dun lote de libros da súa colección personal, un cadro pintado e un retrato del. A biblioteca topase dentro de edificio sociocultural que leva o nome deste historiador e arqueólogo de moldes. A alcaldesa de Boborás, Patricia Torres, falou da importancia destas achegas e de darlle un segundo uso os libros que intentarán tamén destinar o colesio e a outros espazos. a parte da colección eh de Manuel Chamoso Lamas, cos que os achegou pois pues, a filla e a, a neta, tamén o investigador Juan, jo, Juan José Álvarez tamén nos trouxe o libros, temos tamén interese por parte de outra xente que nos vai a traer tamén libros para a biblioteca. É certo que agora mesmo pois, só queda unha balda, unha que estantería libre, pero bueno, a previsión é facernos con dúas ou tres máis, por tanto, ainda hai algún, algo de espacio. Agradecemos a verdade que a xente pois sexa tan xenerosa e que pois, desfaganse destes libros que seguramente xa leron ou xa consultaron e que bueno, xa poñan a dispor da cidadanía do noso concello, da xente de outros concellos que puedan achegarse á biblioteca. Pero bueno, tamén é certo que unha vez que teñamos o personal tamén farase unha catalogación, tamén se fará unha revisión dos libros e, bueno, a mellor algún libro pois, eh, pode destinarse a mellor pois, pues, ao colexo ou a algún outro sitio porque a mellor están repetidos ou a mellor pois, tampouco ten interés a mellor dentro dunha biblioteca. O caso é darlle unha segunda vida sempre e non tiralos. O FETEGA vende facer público o Premio de Honra Dorotea Bárcena 2020 outorgado a Afonso Becerra pola súa labor académica e de activismo teatral o longo de 25 anos dunha carreira cunha ampla e brillante trasectoria no sector das artes escénicas. Recibirá o premio o sábado 26 de setembro durante a gala do festival no Auditorio Municipal e previamente ás seis da tarde impartirá na Casa da Cultura a charla de trasedias, dramas, comedias e públicos. Afonso Becerra é un dos máis recoñecidos valores do teatro galego estatal e doutor en Artes Escénicas pola Universitat Autónoma de Barcelona, titulado superior en Arte Dramática na Escola Superior d'Art Dramático do Institut del Teatre de Barcelona na Especialidade de Dirección Escénica e Dramatúrxia. Titulado en Interpretación polo Itae de Asturias e exerce a docencia na Escola Superior de Arte Dramática de Galicia. A escola de música e o Conservatorio Profesional do Carballiño preparanse para o comezo dun novo curso, no que se tomaron todas as medidas preventivas e de seguridade para poder desenvolverse coa máxima normalidade posible. Así procedeuse a sinalizar o acceso ás aulas para evitar calquera tipo de contacto directo entre o alumnado e colocáronse dispensadores de xeído hidroalcohólico para lavar as mans, entre outras medidas establecidas na normativa polo coronavirus. Ose e mañá, 3 e 4 de setembro, están tendo lugar as probas de acceso co seguinte calendario. Ose foron as probas de acceso grao elemental de percusión e de piano e mañá venres serán as probas de actitude para primeiro grao elemental. Así mesmo segue aberto o prazo de inscripción e as datas das matrículas son os días 7, 8, 9 e 10 de setembro. De setembro a partir dos seis anos pode cursarse Música e Movimento e a partir dos sete iniciarse nun instrumento. Neste curso impartiránse tres novas materias que son Batucada, Música Moderna e Improvisación. O dúo explosión do que forma parte a cantante Jenny Paz ven de estrear unha canción dedicada ao Ribeiro, o lugar onde residen actualmente. A música desta peza está realizada por ela mesma e polo outro integrante do dúo Ángel Calleja. A letra é obra de Lois Pérez Leira o paso dobre do Ribeiro ensalza o potencial desta terra dende a súa paisaxe ata o seu produto, o viño. A peza mostra no seu videoclip imaxes de todo o Ribeiro. A cantante do dúo Explosión, Jenny Paz, está actualmente representando os concellos de Ourense Norte no programa musical Recantos. Entre estos concellos que representa está a comarca do Ribeiro. Auditorio Municipal Manuel Mariado do Carballiño retomou dende onte a súa actividade habitual coas proxeccións do Cine Club. Dende a organización adoptaronse medidas máis restrictivas incluso que as que obriga a normativa sanitaria. Estableceuse un protocolo para acceder e sair do auditorio. O aforo está limitado o 30% e desinfectarase antes de cada sesión. Os espectadores que queiran ver a película xuntos terán que entrar xuntos. Haberá dous asentos de separación entre cada persoa e utilizaránse só as filas pares ou impares para cada sesión. A programación comeza co cine para os máis pequenos da familia que durante 4 días terán unha opción de lecer máis neste verán tan atípico. Ose proxectouse Dragón 3, mañá mércores 2 de setembro, Mascotas 2, e remata o ciclo de cine infantil este xoves 3 con zapatos Rojos. Isto que para Carballiño, o feito de que eh, se volva a ver espectáculos eh, no Auditorio Municipal, ¿no? que por a situación a que vivimos, pois pues, levaba xa uns cantos meses sin, sin haber, non? De maneira que, bueno, eh, imos empezar xa o día 31 de agosto, nos empezábamos casi sempre ao pasar as festas de setembro, pero vendo a situación actual, pois pues, decidimos que era necesario empezar a impulsar a cultura aquí antes, canto antes millor. Ímos empezar no 31 de agosto, 31, 1, 2, 3, 3, con un ciclo dedicado fundamentalmente ao público familiar e aos nenos máis pequenos, non? con catro películas que van ser no auditorio a sete, e eh, despois a partir de aí eh, comenzaremos as nosas proxeccións habituais en Benres. Non? A partir do Benres 11 volvese a repoñer a carteleira habitual dos Benres que comeza coas tres películas que quedaron sen poderse visionar polo confinamento. O Concello do Carballiño, xuntamente coa Comisión de Festas de San Cibrao, toman a decisión de suspender a celebración das festas patronais deste ano por causa da pandemia. Ávida contada a situación que se padece por causa da COVID-19, tratase dunha medida dirixida a evitar calquera tipo de situación de risco e por iso se suspenden as festas no seu lugar, e coincidindo coas datas do mes de setembro que corresponderían a estes festexos, o Concello programará diversos actos culturais de pequeno e mediano formato que terán lugar mantendo todas as medidas preventivas de separación, seguridade e control de aforo establecidas na normativa do coronavirus. Este programa de actos que darán a coñecer os vindeiros días terá como objetivo primordial ofrecer diversas alternativas de lecer, pero garantindo en todo momento a seguridade. Nos ya adiantábamos unha destas actividades, o concerto de Luar na Lubre na Insua dos Poetas, o Vindeiro Mércores, 16 de setembro a 7 da tarde. Dende a organización mostraron o seu pesar por comezar o mes de setembro, mes que afirman que para os veciños e visitantes está asociado con estas festas, pero aseguran que por precaución, Este non pode ser un ano normal. A organización asegura que son decisións doadas de tomar dadas as circunstancias, xa que recalcan que teñen moi claro que a prioridade é a saúde e o benestar de todos e que non poden nin deben asumir ningún tipo de risco que poñan xogo a saúde dos veciños e visitantes. Ainda que a decisión sexa fácil, aseguran que non celebrar as festas non é o que lles gustaría. Por iso, vendo a evolución da situación, plantexan que de algún xeito farán que a saleta non pase desapercibida ben presencialmente, ben virtualmente. O taller Pintando Emocións é un obradoiro para familias no que se emprega a creatividade e a pintura como canle para expresar emocións. Levarase a cabo nos distintos concellos integrantes da organización e deu comezo o no Centro Social Albarona de Piñor. A seguinte xornada será mañá sábado ás cinco e media da tarde no Colesio Virse da Pena da Sela do Irixo. O Festival Artificial celebrarás este ano cambiando a súa situación. Pasará a ter lugar na Alameda con cadeiras para sentarse en lugar do formato tradicional de concerto o que estamos acostumados. Terá lugar das sete e media ás dez da noite. Entre os grupos que participarán, atópase Falla Nacholar, tres referentes da vanguarda musical galega que se xuntan en Ceca Afonso. Outro deles será dúas semicolchelas invertidas, un colectivo especialista en improvisación electroacústica. Ademais, haberá tamén tres exposicións no Museo Etnolóxico en a Praza da Madalena, Leña Verde, que unha obra colectiva e de dentro para fora, de Ainhoa Viñuela e Blanca Selas. Ademais, haberá unha exposición en lona de Teresa Rego. A decimocuarta edición conseguirá sair adiante a pesar da situación sanitaria e con moito esforzo por parte da organización. Ademais, anunciaron que as entradas están xa esgotadas, cumprindo coa foro estipulado dende hai xa 4 días. Mañá, sábado, día 5, na área termal de Barbantes, a xoito e media da tarde, haberá un monólogo de Sergio Pazos. Actividade dirixida a mocidade. Dende o Concello recomendan facer reserva e recoller a entrada gratuita na casa do Concello. Lembran chamar antes de ir o Concello o teléfono 988 400 603. Avisan tamén de que será obrigatorio o uso da mascarilla durante a actuación. O Cine de Leiro proxecta La Boda de Rosa mañá sábado en sesión de seis e cuarto e oito e media. O domingo a seis e cuarto e a xoito e media tamén e o lunes e o xoves da vindeira semana a xoito e media da tarde. O filme de animación infantil Trasto de la mansión a la calle proxectarase mañá sábado e o domingo ás 4 da tarde e o lunes e xoves da vindeira semana a seis e cuarto da tarde. Lembran o uso obrigatorio da mascarilla. O músico carballiñés Isidro Vidal, que durante estos últimos meses realizó más conciertos en Portugal que en Galicia, fue uno de los artistas convidados a residencia artística que se realizó en la Vila de Chaves entre el 26 y e el 29 de agosto para establecer el plan de estudos oficiales de música portuguesa, donde además estuvieron presentes los músicos y e docentes más importantes de música tradicional portuguesa. Nesta visita ao país veciño non quedou fora actividade musical, xa que a noite do pasado Benres participou coa agrupación de música tradicional da Academia das Artes de Chaves no Festival Identidades que se celebrou en Loibos. Este último ano, Vidal centraba a súa actividade nas comarcas do Carballiño e o Ribeiro. En Oconcello do Porriño, que compasinaba con Masterclass fuera de Galicia. Para este nuevo curso sumará a Escuela de Música de Alimia e Centro Superior de Música de Galicia, donde se imparte o Título Superior de Instrumentos de la Música Tradicional y Popular de Galicia. En los próximos meses abrirá las puertas a su propia Academia de Música Tradicional e Folk. en o noso espazo de entrevistas de María Muleiro a Cotío contamos co presidente da Lira de Rivadavia, Juan Álvarez. Neste encontro falou sobre o que tiñan programado para a celebración do seu 180 aniversario, uns actos truncados pola situación sanitaria e sobre as vindeiras actuacións a nivel local que teñen para o vindeiro mes, con cancelacións fora de Galicia. Tamén contará como foron os ensayos virtuais durante a cuarentena e as sensacións de retomalos de xeito presencial. Logo para setembro temos por confirmar eh, se si vamos a alguns cuantos sitios, porque, claro, ainda non saben se si poden xestionar a, a situación. E o día 6 de setembro faremos un concerto como conmemorativo por o que serían as festas do Portal, as patronais de, de Rivadavia, pero, claro, nos tiñamos pensado fazer un certamen cun festival das millores bandas de Galicia que se xuntaran ali polo 180 aniversario, eh, non vai poder ser, entonces actuaremos nosos, o domingo día 6 a 8 da tarde, máis ou menos. Sí. Eh, nos normalmente andamos por os 40 músicos, 5 arriba, 5 abaixo, claro, pero máis ou menos esa é a media que temos. Eh, bueno, Ahora, como é verán, falamos co Concello e eh, estamos ensaiando mm, o aire libre, ali nunha pista que hai ao lado do Colegio da Alameda de Rivadavia, Eh, bueno, ali temos espacio suficiente para poder estar todos separados, eh, eh, incluso a xente que non necesita eh, soplar por instrumento, é dicir, a, os instrumentos de percusión e os de corda frotada, teñen a mascarilla posta, e o, o director incluso tamén a ten que ter posta, e, temos un, un pouco de hidroxel para poder em, desinfetar desinfectar os utensilios que se utilicen manualmente, e, e nada, pois pouco a pouco fomos retomando, o primeiro día había máis nerviosismo, por o de, bueno, hasta ahora tuvemos un nivel bastante bo, e despois de todo este tempo sin xuntarnos en nada, o director e eu que temos eh, bastante boa relación, pois pues, dicíamos, buf, o, o cando chegamos ese día vai ser un desastre seguro, pero ao final non sei, parece ser que había moita ansia, sí. eh, e eh, nada, pois pues, a toma de contacto foi boa.